A polémica aberta entre a Xunta de Galiza e o Goberno Municipal a conta do mal estado de dúas válvulas do embalse de Eiras parece guionizada por Groucho Marx. Poderíamos cualificala de broma pesada se non fose unha grave evidencia de até que punto o Partido Popular e Partido Socialista son capaces de xogar irresponsablemente con absolutamente todo para seguir a alimentar un conflicto que ten máis de partidista que de institucional. É delirante que diante dun feito obxectivo como é que dúas das 4 válvulas do encoro que fornece de auga a 400.000 persoas de Vigo e a súa contorna presentan deficiencias e deben ser, por tanto, sustituídas, asistamos a esta telenovela cutre con cruces de declaracións, con mensaxes alarmantes, reproches e mesmo peticións de dimisión. Desde o BNG temos que reclamar que Xunta e Goberno Municipal deben retirar da disputa permanente algo tan básico como é a auga de beber. Agardamos que, tras a xuntanza convocada para o día de hoxe, se abra paso á responsabilidade e prevaleza o interese público por acima das estrategias partidistas e que, por tanto, Xunta e Concello cheguen aos acordos necesarios para acometer a sustitución das dúas válvulas afectadas. Custe o que custe, faga quen o faga, o importante, o verdadeiramente importante, é resolver o problema. Cremos, ademais, que esta situación ten que marcar un punto e aparte no que ambas as dúas administracións cooperen de maneira leal, de maneira constructiva, para garantir o adecuado mantemento, a operatividade e o funcionamento dunha infraestructura crítica e estratégica que ten un carácter imprescindível como é o encoro de Eiras. Diante da alarma creada e das dúbidas que se teñen deitado sobre o estado de Eiras, o Bloque Nacionalista Galego vamos reclamar tanto a Augas de Galiza como o Concello que se realice unha auditoría integral do estado das instalacións do encoro. As viguesas e os vigueses non podemos seguir sendo reféns dos xogos irresponsáveis e perversos de Partido Popular e Partido Socialista que parece que non son capaces de colaborar nin tan sequera para atender algo tan básico e importante como é o suministro de auga potável da maior cidade de Galiza. Xa chega de sobreactuacións. A cidade merece que ambas as dúas administracións entendan que deben traballar para a veciñanza e non para os seus partidos.